o que se busca son obxectivos, ou se consiguen obxectivos comarcais e, por tanto, o desenvolvemento da comarca, claro. Tamén os técnicos, evidentemente, tanto dos concellos como da Diputación, porque sin ese traballo técnico, obviamente, un documento tan técnico e unhas actuacións tan técnicas como son estas que conforman unha petición de 10 millóns de euros e pois non é nada fácil de facer, non? E además alineados con os obxectivos que logo direi. E, por suposto, bueno, pues a Diputación, como decía Alfredo, está para estas cousas, ou por lo menos este presidente entende que está para esas cousas, e o equipo de goberno. E da que eu creo que non depende da persoa, dependería simplemente de quen nese momento lle corresponde esa presidencia. É o Concello dos Concellos, e se alguén ten sensibilidade por o traballo que se vai nos concellos, é un alcalde. E eu sou un alcalde, como sabedes, e, por tanto, creo que coñezo as necesidades dos concellos, creo que son compañeros dos compañeros, e cando se plantexou un proxecto tamén artellado, como é este proxecto de aquí, que fostes vos capaces de, tendo unha idea inicial, capaces de desenvolver todas as actuacións, ademais, eu recordo que nun tempo récord, pero ademais un grandísimo resultado, teño que decir que, lógicamente, me estudiei o proxecto e a verdade é que é un proxecto moi ben pensado que eu tomo tamén que outra vez o retomo, bueno, afirmado por Alfredo, eu creo que non pode ser rexeitado.